Falamos de cine como cada martes nas crónicas cínicas de Radio Culleredo. Nos guía neste proceloso pero apaixonante mundo da sétima arte e das series de televisión Fernando Sampedro. Moi bons días, Fernando. Moi bons días. Bueno, xa estamos por todos os meses de xaneiro, non? Falábamos a semana pasada na volta das festas da entrega dos Globos de Oro. Esta semana saíron as nominacións ao Goya. Bueno, as do Óscar creo que son este domingo, non? As nominacións. Bueno, estamos en temporada de premios, non? A nós nadie nos dá nada. No, aquí, por ahora, polo de agora non, Como divulgadores culturais ou algo así, non? Non sí, sei. Polo de agora non caeu nada, e nin creo que caia, pero bueno. En fin, vai ser un ano, espero que non sexa un ano triste con esa victoria do truño de Paul Thomas Anderson, do que non me cansarei de facer campaña na súa contra, para que gañen calquera outra película, calquera. Pero esa non. Pero non quedamos una batalla tras outra, non. Non quedamos en que los pecadores lle van a dar bastantes nominacións, ou non? O gallá, pero non as teño todas comigo, de que gane os importantes. Gañará igual dirección artística, que si banda sonora, fotografía, bueno, ese tipo de cousas, pero nin Michael B. Jordan como actor, o gallá, o gallá está equivocado, nin Ryan Coogler como director, nin película, eso me dá que xa está adxudicado para toda a inversión que se fixo, que non recuperou na taquilla, unha batalla tras outra, pero unha película feita, porque, a ver, quen no seu sano xuicio lle dá 175 millóns de dólares a un tío que aburre ás vacas? Porque é que aburre. Señor Thomas Anderson, benvido á lista de Radio Culleredo. No, xa estaba. Este xa está, vamos, membro honorario. Pero él non o sabe, pobre. Xa dixen máis veces. A mí solo me gusta unha película súa, Boogie Nights, a única. O resto, bueno, Magnolia pode ter algún momento, Pozos de Ambición, se non houbera sido por él, e polo show de Daniel Day-Lewis, pois igual hasta houbera sido unha mellor película. Non é mala, pero é que é aburrida. Que, a ver, eu sempre dixen, así, se sabe que a ignorancia é moi atrevida, eu sempre dixen que as películas de Ingmar Bergman son aburridas. Bueno, hai algunha que se chama Persona, que a mí me sorprendeu, E o Sétimo Sello tamén. A mí me gustan varias. Che rescato Fresas Salvajes, che rescato El Séptimo Sello, sí. Persona, Cristi, me gustan, pero son películas para ver unha vez na vida. Bueno, ou dúas, sí. se a olvidaches ou tes que vela por facer algún artículo, algunha cousa, pero non por gusto. Ya. Entón, como Muerte en Venecia, igual que Muerte en Venecia. Preciosa, pero bueno. Por exemplo, tamén, ou algunha de Pasolini, sí, con ese sí. Saló, los 120 días de Sodoma. Sí, bueno, madre mía. Intensa, sí. Bueno, mira, ainda leía fai pouquiño un artigo estranxeiro, unha publicación estranxeira, sobre as películas máis prohibidas, censuradas da historia do cine, non? E, bueno, por suposto, pois Saló estaba nos postos altos. Non era a primeira, creo recordar que era a terceira. A segunda era a Serbian Film, un truño, bueno, feito solo para provocar, non? Pero, bueno, a idea inicial do seu director era reírse precisamente de todas estas películas do bloque do telón de aceiro, cinematografías adyacentes, que pecan de pretenciosas, en realidad aburren ás vacas. Entón, el quixo facer un extremismo total para reírse delas. E, bueno, home, fixo unha película que pasou a historia, como é a Serbian Film. Non polas súas cualidades cinematográficas, está claro, pero sí pola provocación e por mostrar unha escena en concreto que nunca se mostrou na historia do cine. Non imos decir calé. Non, sin spoilers.
No, é que tampouco vos invitamos a ver a película. Eu non, porque, por lo menos. Pero bueno. Porque de verdade que é o máis desagradable e repulsivo que quizás se ve endexamais nunha pantalla. Para De min, verdade, persoalmente, sí. Ahora que o distí, a mí non me dou conta de outra así tan... No. Bueno, tan controvertida, non sei. E cal sería a primeira, porque mencionaches... A primeira desa lista é unha película que eu revisitei, porque tiña moi olvidada, fai máis ou menos un ano, que foi cando me abonei a Filmín, un pouquiño por aí, por esa edad, foi das primeiras, me din en ela buscando outra, e dixen, home, pois mira, cantos anos fai que non vexo isto, dun director que tamén durante moitos anos causou polémica prácticamente con todas as súas películas. Un director con unha carreira moi regular, pero polo que eu sempre sentín certa simpatía, como é Ken Russell, non? Esa película creo que a comentamos aquí, que é The Devils, con Oliver Reed, na que tamén hai unha famosa escena dunha orxía multitudinaria con monxas de por medio, que é o que, sobre todo, bueno, é polo seu contenido pornográfico explícito, non? Pois igual que Calígula, que tamén estaba na lista. Sí, señor, Calígula, é verdade, unha película moi, digamos, un escándalo nos 70, non? Sí. Sí, 70 ou 80 case, non? 80 máis ben. 75 me parece que é, con unha Helen Mirren logo en todo o seu esplendor, hai 50 anos. Es verdad. Agora, pois, actriz reputadísima donde a Sasha, merecidamente, por outra parte, pero que, si queredes vela en todo o seu esplendor, cando era noviña, pois en Calígula de Tinto Brass está Helen Mirren aí... Calígula, por certo... Toda loca. E tamén está loco, me parece que era Malcolm McDowell, que era o que facía Calígula, non? Ese sempre. Igual que Oliver Reed, non? Un gran bebedor da historia do cine. E Malcolm McDowell tamén lle pega, o que? Malcolm McDowell tamén, non, pero ahora me refería a Oliver Reed en The Devils, esta película de Ken Russell, que, bueno, Ken Russell logo longo da súa filmografía, pois, xa digo, é un pouco irregular, non? Pero entregou películas, polo menos, dignas de ver, logo che poden gustar máis ou menos, pero che deixan ese pozo de provocación ben feita, intelixente, moi culta, pois en películas como Gothic, por exemplo, que coincidira, me lembro que coincidira no tempo, bueno, Gothic versaba, era sobre esa famosa reunión que mantuviron alá polo 1820, pois Lord Byron, Mary Shelley e o seu marido quedou como orixe a novela de Frankenstein. Remando al viento, pero en versión inglés. Chegou primeiro Gothic. Sí. E logo, pois, 2 ou 3 meses despois se estreou Remando al viento, que era tamén máis con Hugh Grant, máis ou menos Hugh Grant, Julian Sands, en el 6 andaba Rupert Everett, tamén por aí, non me lembro exactamente. Bueno, dirixida por Gonzalo Suárez, que é un auténtico bodrio. Esa película, como prácticamente toda a filmografía de Gonzalo Suárez. Xa podes apuntalo aí tamén. Bueno, a Gonzalo Suárez non lle podemos convidar, desgraciadamente, a que... Non, pero bueno. Conteste, pero bueno. Sí, pero, en fin, pois unha un cariñoso lembranza dende aquí, pero... Pobre. Por certo, Elizabeth Harley. Tamén. As súas películas, pois, non son capaces de salvar unha. Pues, o sinto, señor Gonzalo Suárez, pero... Non lembraba eu que estivera Elizabeth Harley en esa película, Pues no, eu tampouco. Igual aínda non era famosa, Posiblemente. É moi posible. De feito, fíxose famosa pola súa relación amorosa co señor Grant, non? Quen sabe se empezou aí ou estaban xa aí, non o sei. Salía en ese filme unha actriz española, Virginia Matais, que moita xente xa non lembrará, pero que, bueno, tivo o seu punto de popularidade nos 80. Pero ti te lembras, eu recordo a Virginia Matais por unha cousa. Pola tele, algo da tele ou non? Non, sí, da tele. Pois mira, era copresentadora xunto con Jordi Hurtado daquel programa que se chamaba Si lo sé no vengo, creo. Era ela, lembraba de eso. Creo que era ela. Non sei por que pensaba que estaba en un programa de cine ou algo, fíjate. Logo de despois xa non me lembro, pero sí, con Jordi Hurtado coincidiu. E cal era o programa, dis?
creo que era Si lo sé no vengo. Espero non equivocarme. Non, pode ser. Estou Pero bueno, ti que tes mirando en aí internet, acceso. pero non... Exacto. Pero non Bueno, pues non vexo, bueno. ese foi un artigo, xa digo, que leí, chamoume a atención por esas películas, non? Pero mira, estábamos falando da tempada de premios do aburrimento, que unha batalla tras outra. Que, por certo, Fernando, estou comprando aquí en internet, creo que na noite na madrugada do 22, é dicir, este xoves, sería cando se anuncian os nominados, segundo puiden... sí, segundo algunhas informacións por internet circula que os xoves 22 de xaneiro unha breve ceremonia para pues, claro, anunciar. Sí, a mí tamén me parece raro. É que sempre era así un lunes. Sí, ¿no? Domingo, Normalmente. lunes, ¿no? Pues sí. Bueno, vou non contrastar un pouco, porque esta é unha páxina web que fala de bueno, nós falaremos de todas nós falaremos o martes que ven. Efectivamente, porque van a ser ou en o xoves ou o domingo, vai ser esta semana. Así que, claro. Bueno, así que non o ves fácil, non? Para os pecadores. Non, o galla supoño que lle caerán o premio de consolación, a medalla de bronce. Os técnicos, igual. Vamos, os Óscars técnicos, non? Sí, penso que sí. Que Michael B. Jordan non é comercial, non é un actor comercial, non? Por moito que teña as películas de Creed, pero vamos, faga dous papeles excelentes nesta película, pero bueno, non vai ser as súas tornas. É que a mesma web na que estou vendo que din que a ceremonia é o xoves, este xoves, estou vendo tamén que falan de que pode ser pois tamén moi nominada o filme do fillo de Lars von Trier, que pode ser dos máis nominados. Sí, vai estar aí. Igual é o que lle quita ou esa ou a brasileña, a Agente Secreto. Sí, que ganou o Globo de Oro, pues igual son as rivais máis complicadas que ten Sirat, non? Que ao final pois creo que se vai vir de vacío. Pero bueno, simplemente o feito de estar aí pois xa é importante, non? Que polo menos que se vexa que a nova ola do cine español está ben representada co noso galego, Oliver Laxe. Bueno, pues unha película que se viu, que ten distribución en todo o mundo, que hai vida máis alá dos Almodóvars e Amenábars de turno, non? E todo que acaba en Ávar, non? Sí, debe ser. Eso que Sirat produce el deseo, é unha das... O sea, o propio Almodóvar e o seu irmán Agustín están... Bueno, foron dos artífices de... Vamos, é o mellor que fixeron na súa vida, o teño moi claro. O teño moi claro, vamos, decidir invertir nesta película. Pero bueno, oye, benvido sexa. Sí, home, sí, máis vale tarde que nunca, que di o refrán, non? Por certo, te quero decir, estamos en directo, te quero decir que dende Fotogramas, que é un medio de comunicación especializado en cine de reputación máis que consolidada, aseguran que a ceremonia... Teño que decir algo sobre Fotogramas, pero bueno, termina ti. Te digo que eles anuncian que precisamente a ceremonia de anuncio das nominacións é o 22 de xaneiro, Bueno, pois vamos a supoñer que están no certo, non? Eu me reconciliei con Fotogramas fai xa uns aniños, porque durante moitos anos, aló polos 90, sobre todo, non? A ver, é unha revista, a mítica de cine, non? É como popular unha música. Fotogramas ainda é máis antigua, leva 70 anos. Sí, leva moitísimo, sí. Pero bueno, a comprei moito nos 80, xuto con outra que sigue en activo, curiosamente, que é dirigido por... Sí, ahora simplemente moi boa, dirigido. Moi boa, esa era, bueno, xa para cinéfilos, non? Para cínicos, podemos decir. Bueno, pero Fotogramas era un pouco o pronto, non? O Sálvame, a revista de cotilleos do mundo do cine. Informaba pouco. Era simplemente un panfleto baseado na publicidade das distribuidoras e das produtoras, bueno, como
tiña boas ventas, excelentes nomes entre o seu plantel de redactores, pois Tenen Simoix, sin ir máis longe, non? Por exemplo, sempre me encantou. José Luis Warner me parece que tamén Tamén escribía, José sí, Luis sí, Warner, ante moito sí, tempo, señor. sí. Sí, outro excelente crítico, a verdade. Bueno, pero claro, o tono xeral da revista era moi propagandística, non? Eu entendo que teñen que vivir, pero Aínda durante moitos anos siguen hoxe, aínda siguen con ese ton un moito de pouquiño, promocionar máis que de criticar, sí, non? sí, pero mellorou moito, dos 90 esta parte, eu teño que decir que Fotogramas, polo menos, xa encontras información, dos estreos, incluso de dos estreos que van directamente a plataformas. Bueno, aínda que siga sendo para manterse, lóxicamente, de que ter esa publicidade, bueno, a unha película que se anuncia se lle dá e punto, que eso é algo que non todo o mundo fai, Por iso digo que me reconciliei con Fotogramas despois de moitos anos. Nos 90, home, por o meu gusto era moi superior Imágenes da Actualidade, da mesma empresa que sí, pode ser, dirigido, sí. que o dirigido, pero bueno, Imágenes cerrou antes. Bueno, dirigido aí sigue. Me encanta. Sí, é outro concepto, sí, efectivamente. Claro, igual que tamén me gusta a día de hoxe, ainda todavía me alegro que pervivira no tempo, porque tamén xa leva pues, igual 25 anos, a revista Acción, que bueno, empezou sendo baratiña, pouquiño máis, con esas carátulas coleccionables, un póster, bueno, esas cousiñas que os cínicos valoramos, nos gustan, ¿no? Efectivamente. A comprei, a sigo comprando, de feito, non sempre, de vez en cando, pero se me dá a vista nela e me chama a atención as estreas deste mes, pois cae, non? Tamén pois por colaborar un pouco, non? Co gremio, co sector das revistas en papel. E bueno, ten a súa plantilla pois a un crítico que tamén me gosta moito, que é Miguel Juan Pallán, que tamén, bueno, sei que fai algún vídeo, anda por YouTube pois criticando algunha película pero bueno, non sei se é no canal da propia revista Acción ou del pola súa conta. Eu prefiro escribindo, que é como me gusta a mí ler, non que un señor me este explicando a crítica. Ás veces causa o efecto contrario, Claro. Sí, eso está moi ben, o podemos facer aquí na radio, ou podemos facer calquera de nós nun bar. Pero con dereito a réplica, por favor. Bueno, é que se a min dereito ao pataleo. A min me sacas de aquí da radio e me pos na tele ou me pos nun podcast, pero véndoseme o mellor, perdo, Sí, a mellor se fugan os ouvintes. Hai unha desbandada. Claro, a ver, non é o mesmo. Pareces Pepe Guardiola, non me sexas así. Cada un no seu ámbito, no seu hábitat. Bueno, pois eu son moi guapo, quedo moi ben. Bueno, eso sí, hombre, non o duvidamos. Sí, damos fe. Xa está, que carai, hombre, que carai. Damos fe, bueno. Bueno, pois, dito isto, bueno, vos invitamos tamén a que compredes revistas de cine, que non hai moitas, incluso Cinemanía, bueno, tamén non está mal, nunca foi das miñas... a teño comprado, pero pareceme moi sosiña. Xa digo, non está mal, a ver, son escaparates, Fernando, son escaparates da actualidade, son revistas máis da actualidade. Cando se te nota demasiado é que algo falla. Son escaparates, home. Sí, a Fotogramas a día de hoxe se lle sigue notando, pero moito menos, sin ser perfecta. Bueno, pero bueno, sí. É legible, comparado con fai 20 ou 30 anos, mellorou moitísimo na miña opinión. Pero o que dices ti, dirigido por quizás hoxe en día a referencia ahora de... Esta é unha revista seria. Para o que sexa moi cafetero do cine. Claro, sí. Como outras que hai que apenas vin, pero bueno, as vexo a veces nos poucos quioscos que xa quedan, non? Pois sei que creo que xa non está a versión española de Cahiers du Cinéma. Bueno, eso é difícil, claro. Logo había outra, e como se chamaba, Claqueta, pode ser. Pode ser.
pode ser, pero creo que xa desapareceron tamén, así un pouco na onda máis culta, non? Máis sí, tipo dirigido. máis didáctica, máis para aprender, Claro. máis para que na xente que lle guste o Sí, cine sí, poda pois enterarse, análisis, sí. un análisis da filmografía de Akira Kurosawa, comentada por varios redactores. Bueno, un poquinho tamén o que facemos en Popular 1 cos grupos, non? Sí, As bandas, sobre todo legendarias, bueno, pues dirigido fai con actores ou sobre todo con directores, non? Digo Kurosawa porque recentemente, durante 2 números, analizaron a obra completa, un excelente artigo, que son casi mini libros, non? Sobre a obra de Akira Kurosawa. Sí. E, bueno, pois, tamén aquí, mira, sen ir máis lonxe, gústame moito tamén, o crítico de fai moitos anos, crítico de cine da Voz de Galicia, Miguel Anxo Fernández. Sí, señor, sabe bastante de cine, sí, señor. Sí. E non se casa, E non se casa. Non, xa o sei. Solo coincidí unha vez con el fai moitos anos que mo presentaran, pero non teño relación con el nin volvimos a coincidir. Bueno, pues pero, a ver se un día o traemos o programa. O mellor podemos traer un día o programa. Non estaría mal. Mira que idea se nos ha ocurrido. O convidamos e, aparte, bueno, se damos o protagonismo que merece, porque é un dos... Bueno, a mí me parece das persoas aquí na comarca que sabe, que controla. Non sei se saberá tanto como a ti, porque ti eres unha enciclopedia, pero bueno, evidentemente que ten un criterio, me parece moi correcto e moi... Sí, home, sí. Bueno, pero podemos poñernos aí nun tete-a-tete divertido. Efectivamente. A mí esas cousas me encantan. Mentes non haxa fútbol polo medio. Xa hai fútbol tamén, Non, xa fútbol xa sei que te gusta máis. Non, me gusta máis o cine, Bueno, dá máis satisfaccións. Si teño que elegir entre as dúas cousas me quedo bueno, pero vamos, por goleada, Eu tamén. Por goleada co cine me quedo. Sí, eu coincido contigo. Bueno, entón, retomando, reconducindo o programa, ceremonia, parece que esta semana, a semana que ven falaremos desas nominacións aos Óscars, ti crees que se vai levar a mellor parte, a parte do León, unha batalla tras outra? Non porque queira, sino porque crees que vai a ser así. Sí, claro, é o que nos están vendendo, non? Dende Hollywood, ali onde ves algo, sexa en internet ou na prensa escrita, pois parte como a gran favorita. A ver, logo non é a primeira gran favorita que se estrela, pero se convirte na gran perdedora. O gallá suceda eso e significaría que Hollywood puxo a película no seu sitio. Bueno, moito máis do seu sitio, porque nominada vai estar, pero que o seu sitio é o barranco. Polo barranco abaixo. Bueno, a ver que pasa. A semana que ven pode ser tremenda, ¿no? Si pasa. Pode. Neste caso, unha batalla tras outra. Quédense con nome, quédense tamén con as outras producións que decimos, por exemplo, Os Pecadores, porque non, de ser das máis nomeadas, e logo, pois a filme de o fillo de Joaquin Trier, ¿no? Creo que é. É o nome. Sí, Valor Sentimental. Valor Sentimental, sí. Sentimental Value, sí. Bueno, xa cada semana que pasa me están entrando máis ganas de vela, a ver si é como o debut de seu pai, que bueno, o debut non, pero xa rompiendo las olas con que Lars von Trier se deu a coñecer internacionalmente. Pensaba que fora con Europa. Non fora con Europa. No, pero Europa foi unha película que aquí en España pasou moi desapercibida, anterior, sí, pero a ruptura ou a explosión de von Trier a nivel mundial sí. foi rompiendo las olas. Logo chegou toda, se recordas, toda aquela historia, era moi simpática, verdade, do movimento Dogma. Sí, bueno, simpática depende o día que teñas, porque sí, eran a cada cal peor. Sí, los idiotas es, bueno, é para, non sei. No, eso, pues é o que di o título, unha película de idiotas feita por idiotas para idiotas. Quen a queira ver que vexa, pero sí, pero non se pode negar que é tan bizarra que
A ver, no momento que a vin me cabrei, recordo que me cabrei moito. Claro, que estás tomando o pelo, a ver. Claro, pero vista coa perspectiva do tempo, Sí, certamente. bueno, vista non, lembrada coa perspectiva do tempo, pois ata ten ese punto de que te ríes agora. Bueno, forma parte de unha intención do autor, Claro, de buscar, neste caso, provocación, non provocación con, bueno, provocación con o absurdo e con o plantexamento do filme. Logo estaría Dogville, estaría mesmo tamén... Bueno, Dogville me parece excelente. A mí me gusta, pero bueno... A mí tamén. É unha das propostas máis orixinais que eu vin nunha pantalla, o sea, unha película que, se non a bichedes, a súa premisa, a protagonista Nicole Kidman, quizá no seu mellor papel, bueno, é unha historia, Nicole Kidman vive nun pobo, a historia se desenrola nun pobo, pero nós non vemos ese pobo. Ese pobo está pintado no chan. Sí. É un plató, ven a ser un plató. Claro. Está pintado no chan. A ver, moitos cartos non gastaron na película, todo hai que decirlo, pero... É que a película, o que ten Fernando é precisamente, o valor da película é a proposta, é que a xente en todo momento ten que facer o esforzo de creerse, porque o carecer de localización de un escenario... Claro. A ver, cuidado, A ver, é moi teatral, evidentemente. Se ve todo momento as marcas dos edificios, onde debería estar os edificios. Sí. É dicir, é unha proposta arriscada e valiente. Coñeceu unha secuela tamén, feita polo propio Bontre, que xa non sorprende tanto, evidentemente. Pero non tivo a mesma repercusión. Non, porque o shock xa pasou. Pero bueno, Dogville non pertence ao movimento Dogma, en algún pasaxe da película parece. Non, porque o manifesto Dogma, unha das súas, non recordo, eran 10 ou 12 puntos, 12, digamos, normas que tiñan que cumplir as películas para ser consideradas dentro dese movimento Dogma, que foi unha fumada que se lles ocurriu a Bontrier e a outra serie, Thomas Vinterberg. Iluminados, sí, efectivamente. Sí, de directores escandinavos, bueno, pues por intentar epatar un pouco e facer piña. Oye, é ben vido que unha proposta provocadora nunca ven mal para revolucionar un pouco o tema. Pero claro, sempre que tenga un fundamento, que neste caso máis ou menos o tiña, pero bueno. Sí, pero bueno, foi un fiasco, non? Celebración de Winterberg, es así. Bueno, me refiro que unha dos mandamentos do cine Dogma era que os actores non tiñan que ser profesionais. Logo, bueno, pues non sei, claro, como non nos coñecíamos, que eran todos escandinavos, pues non sabíamos que eran profesionais, non? Claro. Coñecíamos a Max von Sydow, Liv Ullmann, pero eses non salían, bueno, pues, vale, a Stellan Skarsgård. Sí. Pues, que ao principio tampouco, pero claro, empezou despois a salir. Sí, vale, pero como xa víramos rompendo las olas, pues xa non nos levaban ao cuarto aí. Bueno, oye, alguén quererá mellor revisitar a obra do pai, ademais de ver a película do fillo. No, de feito, a mí Lars von Trier, o cine de Lars von Trier, en xeral, me gusta, me parece que ten, pois mira, che podo decir dúas obras maestras, polo menos, que a citada Rompendo las olas e Melancolía. Sí, Melancolía, sí. A mí me parece unha obra maestra. Ollo, non son para calquera paladar, No, ollo, bueno, a última con Matt Dillon e Uma Thurman, La casa de Jack, sí, me gustou. Parece tamén unha maravilla. Gustoume. Tamén da súa filmografía, non? Máis unha película sobre un asesino en serio. Sí, me gustoume o plantexamento, sí. Un Matt Dillon magistral. Bueno, eso sí, tamén ten un truño moi gordo que me parece auténticamente infumable, que bailar en la oscuridad coa insoportable Björk. É que non soporto a Björk. O sea, entonces empezamos mal. E logo, pois, Anticristo e Ninfomaniac se me fan un pouco bola. Son máis controvertidas, máis, a mellor moi pretenciosas, non? Claro, intentan buscar a provocación dunha maneira culta e intelixente, como fixera Ken Russell no seu día, pero se lle vai a Von Trier,
se lle foi moito a pinza. A mí me gusta máis xa Anticristo que Ninfomaníac. Ninfomaníac atrae máis porque, claro, pues, as escenas de que son sexo dos e tal. partes son 4 horas de película. Oh, claro, é que ese é o problema. Ese é o problema de Von Trier. Anticristo, pois son 2 horas 20 ou e media. Sí, sí. E bueno, sempre anda Willem Dafoe por aí que che anima un pouco a festa, pero Sí. pero vamos, non me atrevo a decir que son malas películas, pero sí que se me fan eso. Nada, Se Rompiendo me fan las olas y Dogville, quizás, y Melancolía, que se revisen esas y punto. Por exemplo, e La Casa de Jack. E La Casa de Jack, porque lle dá un toque máis comercial, quizás, diría eu, por o argumento, sei. Eu casi che diría que é a máis accesible da súa Sí, filmografía. a máis comercial, sí, accesible é a palabra, efectivamente. Non vou decir para todos os públicos porque é unha historia que por temática e contenido non é para todos os públicos. No, é para maiores, é para adultos. Pero bueno, me refiro que é para non tes que ser cinéfilo exquisito. Exacto. Claro, non tens que ser entendido, con que te guste o cine e pasar un bo rato e ver que é unha película de certa calidade, bueno, de certa non, de calidade, pois aí sí, quizás, creo que o expresei ben, me parece. Sí, perfectamente. Bueno, pois temos máis ou menos a cousa encarrilada. A semana que ven despotricamos se lle dan todas as nominacións ao teu amigo, a Anderson, Como decían aqueles xenios, sobre todo o máis alto, y la próxima semana hablaremos del gobierno. Efectivamente, Luis Sánchez Polaco. Esto o recordarán os máis vellos do lugar. Típico, Luis Sánchez Polaco, alto dos dous. E se non, que miren internet, que busquen Típico e que miren en internet, que hoxe en día todo o mundo ten acceso. Eu creo que, polo menos, para min é o mellor cómico humorista que houbo e haberá neste país. Pois un día lle dedicamos tamén ao cine do humor patrio, que tamén temos de todo. Fernando, falamos a semana que ven de cine, te parece? Perfecto. Unha aperta. Estupendo. Grazas. Unha aperta. Chao.